esta área de lingua, de igualdade e tamén a de dereitos civis son áreas transversais que deben impregnar todas as políticas públicas que se fagan desde calquera estamento, non? É unha verdadeira responsabilidade, sobre todo porque calquera destas tres áreas está bastante pouco atendida en outras institucións públicas que además teñen a posibilidade de legislar. Unha das liñas que temos é o apoio aos concellos na contratación de personal de normalización lingüística dentro de cada entidade municipal. Hai outras iniciativas, como pode ser o programa Youtubeiras, que é unha iniciativa de todos os normalizadores lingüísticos dos concellos, non só da provincia da Coruña, para fomentar o uso das redes en galego. Aí tamén traballamos moito, porque parecenos que a mocidade é a que agora mesmo ten que dar o paso, porque é realmente na que máis problemas temos para que sigan falando en galego. Entón traballamos moito no ámbito da mocidade e en todo o que ten que ver co fomento do galego en redes sociais, en canles de comunicación que utilizan máis a mocidade. Temos programas específicos como o Outono de Letras, como o Galego na Ciencia, e vamos así facendo pequenas campañas un pouco de divulgación e promoción para que se utilice máis o galego na sociedade. Creo que é unha labor fundamental dunha administración como é a Diputación axudar a xente que o está facendo altruistamente, a xente que está, asociacións e entidades que están traballando por iso, e nós damoslle ese apoio a través de premios. Temos unha sociedade civil moi activa neste país e nós temos que apoiar económicamente todo ese traballo que les fan sin realmente apoio económico, porque ao final, sin o apoio económico é moi difícil traballar.